Ola, moi boas tardes, queridos amigos e amigas ointes, sexan todos e todas benvidos a Todo está nos libros, este programa de divulgación cultural onde cada vez que nos achegamos pois a fin de semana ou algún que outro rato de lecer, queremos que aproveiten moi ben ese tempo e para nós o mellor xeito é ter sempre un bo libro nas mans. Nesta tarefa de recomendar lectura levamos xa dende aí varios anos e contamos sempre coa colaboura inestimable do Servizo Público das Bibliotecas de Oleiros. Hoxe imos á Biblioteca de Santa Cruz, á Biblioteca e Centro de Documentación da Muller Rosalía de Castro e temos aló xa outro lado do fío telefónico a María José Expósito. María José, boa tarde. Hola, que hai, que tal? Bueno, vamos de entrada, como sempre, a ver se somos quen de plantar esa semente do bo hábito de ler nos máis novos da casa, nese público infantil e xuvenil. Que lle recomendamos? Pois hoxe traemos un libro dedicado aos adolescentes, é un libro de fantasía e de aventuras, titúlase Dragal, a herencia do dragón. A súa autora é Elena Gallego Abad, está editado por Xerais. Este é o primeiro libro, é a primeira entrega dunha serie de libros escritos por Elena Gallego. Esta escritora, aínda que está afincada en Galicia desde hai tempo, era moi pequena cando se viñeron aquí, ela naceu en Teruel. É un libro que está escrito originalmente en galego e que foi traducido a varias linguas. As aventuras de Dragal, a herencia do dragón, ten como protagonista a un rapaz, Adrián, que tras a morte do seu pai, pois trasládase desde a capital a un pobo de Galicia, de onde eran orixinais os seus pais. Ali a nai, pois, vense porque ten casa familiar, atopa traballo, así que Adrián non lle vai a quedar máis remedio que acostumarse a unha nova vida. Con todo, claro, o que conleva isto, pois un novo colexio, novos amigos, novos inimigos tamén, non? Claro. Toda esta paisaxe, non, trae consigo tamén unha serie de misterios que pronto Adrián vai comprender que está moi relacionado coa súa familia, en particular co seu pai e coa súa morte. Un medallón co debuxo dun dragón con varias colas que se moven cando queren, un pasadizo que leva a unhas catacumbas baixo a igrexa e a lenda do pobo, e a lenda dunha antiga orden de cabaleiros, a Orden do Dragal, pois van a ser os detonantes das aventuras das que Adrián será protagonista. Vos ingredientes, eh? Vos ingredientes, a mí me parece que sí, pero ademais é que Adrián é un neno que non é nin demasiado inquedo, incluso eu diría que bastante tímido, pero non lle vai quedar máis remedio que formar parte de todas estas aventuras. Con el vai compartir novas experiencias outra protagonista, Mónica, unha rapaza do pobo que Adrián coñece no instituto e que ten, pois, se non as mesmas inquedanzas que Adrián, pois parecidas. Realmente Mónica é un pouco máis aventureira incluso que Adrián, non? Desde as fiestas da súa clase, Adrián observa na fachada de pedra da igrexa de San Pedro un dragón esculpido na pedra, un dragón que parece ser, según contan no pobo, agarda que Dragal recobre a vida. O que non sabe Adrián todavía, cando está mirando desde as ventás, é que el vai a ser o elexido para que se cumpla esta profecía. Ese bello templo medieval que se erixe no centro da Plaza do Pobo esconde as claves para atopar o último dragón de Galicia. Todas estas aventuras inicianse un día cando Adrián na súa casa, un día destos nos que parece que o tempo non pasa e que non atopas nada en que facer, Adrián entra na habitación que foi do seu avó e ali atopa o medallón co dragón. O que máis lle chama a atención é que parece que cada vez que o mira, as colas do dragón, que ten varias colas, parece que se moven. Estos realmente serán as chaves que abrirán as portas para que Adrián cumpla o seu destino, non? Pero, bueno, aquí non acaba todo, senón que empeza a aventura. Adrián necesita atopar pistas, diferentes respostas. Algúnas destas respostas as vai atopar nos libros prohibidos da bella biblioteca do bisavó. Mergullarase nos secretos que esconden as augas da Poza da Moura e moitas outras aventuras que os lectores poderán vivir con el. En todas estas aventuras, ademais de Mónica, tamén vai a ter a complicidade do párroco do templo, don Xurxo.
Adrián, entón, gracias a él, adentrarase nas catacumbas secretas dos sótanos da igrexa e vai a percorrer o camiño que fai moitos séculos os cabaleiros da Orden do Dragón deixaron aberto para él. En fin, unha novela de aventuras que seguramente que vai facer as delicias dos lectores adolescentes e que poden acercarse a calquera das bibliotecas do Concello porque elevalo en préstamo, porque o temos en todas as bibliotecas do sistema de bibliotecas de Oleiros. A mesma autora ten unha segunda, unha terceira e unha cuarta parte de Dragal, que tamén as temos nas bibliotecas. Que son como aventuras aparte? Efectivamente. En esta primeira parte non remata de encontrar o dragón, entonces ten que ir pasando diferentes probas nos distintos libros hasta encontrar a solución a toda esta a todo este misterio, non? A todo este misterio. Elena Gallego tamén ten outro libro de adultos que tamén xa se recomendou en Radio Leiro, Sete Cabeiras, que tamén é un libro de intriga e de misterio. Bueno, pois temos aí nada, xa unha boa proposta. Para os nosos adolescentes agora, para que lean no verán. Sí, que sempre, pois, é un público, non sei por qué, moi difícil, non, de chegar. Complicado, entre os libros que teñen de lectura obligatoria nos coles, nos institutos, despois descosta un traballo ler outra cousa, pero bueno, sempre temos rapaces que lles encantan as aventuras. Sí, afortunadamente. Ben, e agora toca o turno xa o público adulto. Que lle recomendamos aí aos nosos ointes, lectores e lectoras? Pois un libro da editorial Alfaguara que se titula La Corredora e a súa autora é Carrie Snyder. Esta escritora vive en Ontario, é canadiense, dá clases de literatura. Está considerada por algúns dos máis relevantes críticos literarios como unha nova Alice Munro. Isto nos confirma que a literatura canadiense está nun bon momento, non? Que realmente é unha literatura un pouco descoñecida para o gran público, non, lector. Unha das cousas que primeiro chamou, bueno, polo menos a min que me chamou a atención do libro, cando chegou á biblioteca, é a portada, unha portada como moi suxerente, moi sinxela, é simplemente unha rapaza de costas, unha espalda moi blanca, con unha trenza enorme, unha trenza rubia enorme. Entonces, entre isto e que a editorial Alfaguara normalmente non defrauda, foi un pouco que me levou a ler a novela, non? A veces as novelas entranche polos ollos, non polas portadas, sobre todo. A mí me gusta moito admirar as portadas das novelas, dos libros. Dinche moito. Bueno, es que están, ademais, moi ben feitas. Moi ben feitas e moi ben pensadas, eu creo, non? Moi ben pensadas. Se fan, vamos, con moito xeito para que che entren. Claro. Para que che entren polos ollos. Sí, e entran, Sí. A narrativa, bueno, atopamos na novela unha narrativa feita desde unha perspectiva diferente, intimista, sobre a vida dunha muller que loitou por derrubar barreiras no campo do deporte de principios do século XX. É unha historia ficticia, narra a historia de Aganeta Amar, a primeira muller que conseguiu a medalla de ouro nunha carreira de 800 metros para Canadá nas Olimpiadas de Ámsterdam de 1928. Nestas Olimpiadas foi cando por primeira vez se estivo ás mulleres participar en probas de larga distancia. De feito, despois hubo uns anos en donde se lles volveu outra vez a prohibir, porque parecía que a muller non podía chegar a facer unha carreira destas distancias, non? A protagonista, anciá e bastante senil na barreira aí dos 100 anos, atópase nun asilo onde apenas recibe visitas. Pero un día chega unha parella de xóvenes que solicitan vela e facerlle unha entrevista para unha revista deportiva. Será a través desta visita que a ex-atleta revivirá os seus anos de nenez e xuventude na granxa dos pais. En esta narrativa da súa propia vida, a verdade é que nos vamos a encontrar con unha narración con detalles bastante hilarantes, visto desde a perspectiva dunha persona con unha certa demencia, non? Con unha certa demencia senil. Pero ao mesmo tempo que ela vamos a percorrer tamén acontecementos históricos como a Primeira Guerra Mundial
ou a epidemia da gripe española da chamada gripe española do ano 1918, que curiosamente, arrasou con, me parece que entre 20 e 40 millóns de personas no mundo, e curiosamente eu non o sabía, se lle chamou española, despois te investigas, non? Porque foi a prensa española que máis atención lle prestou e que non censurou a información. A protagonista fala de todos estes temas e fala tamén das primeiras carreiras nunha pista de atletismo, da fama, fala dos cartos que se poden chegar a ganar despois dun oro olímpico, e tamén fala, como non, das consecuencias, non? Sobre todo da perda da túa propia identidade. Todos estes recordos desta viaxe ao pasado van a levar a Agneta, a protagonista, a descubrir ao mesmo tempo cousas que descoñecía do seu presente. Unha novela que, sin que o notes, pois vaite atrapar por esa fascinación que a protagonista tiña por correr. Deixa de lado todo para dedicarse única e exclusivamente á carreira, con mayúsculas, non? Ao ser a protagonista que narra a historia, o carácter da obra é bastante, intimista, persoal. Aí nos vamos a topar con multitud de flashbacks, saltos temporais no fío da historia narrativa, pero que non supón para nada un desconcierto para o lector, sabes, ou a lectora, porque está moi ben organizado o espacio temporal, de xeito que vamos coñecendo sucesos da vida da protagonista e da familia, desde o pasado hasta a situación actual, e vamos coñecendo misterios que envolven a vida da protagonista e da familia, ata que chegamos á resolución do secreto mellor guardado da vida de Agneta, non? Aínda que a trama da novela é ficticia, o contexto histórico, como xa dixen, no que se desenrola a novela, está baseada en feitos reais. A autora tomase un pouco a licencia de introducir un persoaxe real, o de Alexandrine Gibbs, atleta e seleccionadora de Canadá nos Xogos Olímpicos de 1928. É unha muller que foi avanzada e que intentou sempre vencer os límites que se lle poñían no deporte ás mulleres. En definitiva, eu creo que é unha novela diferente, un libro no que correr convértese no centro de existencia da súa protagonista, mentras a súa propia vida pasa correndo ao seu lado sen que ela se decate. Un libro no que se fala de deporte, sí, no que se fala de historia, sí, pero tamén no que é moi importante as relacións familiares e as vivencias da protagonista, non? Decir que últimamente hai varios escritores que escriben novelas relacionadas con isto do tema do running, como Murakami, o seu libro de que hablo cando hablo de correr, Echenot, que ten un libro tamén con correr, McDouglas, Nacidos para correr, en fin, é un tema que está moi de moda e por añadidura que é moi sano, non? Tanto ler como correr. Pois sí, certo. Tanto ler como correr, efectivamente. Ademais, así atendemos a todo, o físico e o intelectual. Efectivamente. E nada, este libro temos nas bibliotecas de Rialeda e Santa Cruz. Perfecto. Bueno, e creo que estades aí coa guía de lectura para o verán, verdade? Pois sí, estes días se repartiron nos colexios do Concello, e, aparte tamén se lle mandou por correo a todos os usuarios das bibliotecas, en formato PDF, e despois tamén o temos, por suposto, en calquera das bibliotecas do Concello, tamén temos as guías. Temos unha guía, son varias guías, unha para menores de 6 anos, outra de 6 a 12, maiores de 12, e outra para mozos, mozas, adultos e adultas. En donde, se trata de recomendar libros, CDs, CD-ROM e DVDs, con un certo interés, non? Algúns máis clásicos, outros editados últimamente, pero que teñen un certo nivel. Bueno, pois o único que nos resta xa, María José, para rematar e lembrar os títulos que recomendamos hoxe para que os nosos ointes tomen boa nota deles e volo pidan, e nada, e despedimos. Pois mira, para o público xuvenil, Dragal, te recomendamos Dragal, a herencia do dragón, de Elena Gallego Abad,
e para un público adulto, La corredora de Carrie Snyder. Perfecto. Pois, María José, moitísimas grazas polas recomendacións, pola información, e nada, quedamos xa para vindeiros programas, de acordo? Gracias a ti. Veña. Hasta logo.